Hola, soy Chisco, actualmente son o alcalde de Corcubión e son o próximo candidato polo Partido Socialista no Concello de Corcubión. Estuvemos únicamente 3 anos nesta legislatura. Aquí en Corcubión hubo no primer momento en que saliron as eleccións, aínda que fomos a lista máis votada, pois hubo un pacto entre o BNG e o PP, no? O que, bueno, despois de 4 anos no Concello de Corcubión, pois nos vimos apartados. Si é certo que este pacto non fructificou, xa que aos 9 meses, pois, bueno, por discordancias entre eles e dimisión do alcalde, pois tuvemos que nos escoller o que é o goberno municipal e a xestión municipal. En 3 anos, a verdade é que tuvemos que traballar moi apurados e bueno, realmente, como se suele decir, espabilar en política, non? Porque tuvemos a obstrucción da oposición por todos lados. Pois non daban este aspecto, senón que este era un campo que non tiña casi beleza e o que fixemos foi reconstruir todo isto, non? Así mesmo, tamén outra obra moi importante en Corcubión foi establecer unha rede de banda ancha, non? A través dunha Wi-Fi e dunha WiMAX, que actualmente, pois, bueno, estamos en trámites de ser operadores para dar un servicio ao Concello de Corcubión. Estamos no campo de Rollo de Corcubión. É unha plaza que antes, pois, diríamos que non facía unha unidade de espacio aberto. Entón, nós o que fixemos é reconvertir nunha plaza única estas fachadas que quedan na zona norte do lugar de que estamos e despois recompoñer e rehabilitar o que era o parque infantil que hai dentro deste campo de Rollo, non? Aquí mesmo tamén estamos diante do que é a fachada da Capela do Pilar, que este ano sufriu unha reforma importante, sobre todo na limpieza da fachada e sobre todo no teito, que era o máis importante para evitar humedade. Demoslle tamén unha limpieza interior a través de un enfoscado e de un pintado, e, bueno, queda ahora preparada no futuro para ser un posible auditorio ou exposicións ou sala de exposicións para o Concello de Corcubión. Estamos aquí na rúa de Antonio Purrúa, que é o inicio dunha das nosas infraestructuras que fixemos no Concello de Corcubión. Se basa sobre todo o acentamento do que son as rúas de Corcubión, aquí tendes un exemplo, e, por suposto, actuando sobre o sosolo, o sea, sobre o que vai debaixo, que é o saneamento, non? Para procurar un saneamento integral do Concello de Corcubión e despois, bueno, derivar todas as aguas a EDAR de Corcubión EC. Do edificio que estamos rehabilitando como centro de día. Está executado en 2/3 da obra, bueno, para poder dar o servicio de centro de día a través de xestión ou da maneira que sea. Bueno, aquí estamos no mirador de Benino Lago. De aquí podemos apreciar, pois, primeiro, as infraestructuras que se lle puxeron de pantaláns a cofradía de pescadores en Corcubión, que o temos ao fondo. Rehabilitar a plaza de Castelao, que queda cerca de aquí, ampliando no posible os espacios públicos. Tamén vamos a intentar levar a cabo, polo menos inicialo e avanzalo todo o que podamos o cemiterio municipal. Vamos a actuar tamén en servicios sociais. Aquí se necesita, sobre todo, ampliar o de axuda a domicilio. Tamén actuamos, sobre todo, na seguridade. O Paseo Marítimo carecía de barandillas, sobre todo en zonas onde hai unha altura considerable ao mar. Entón, o que fixemos foi poñer barandillas de seguridade. E ao fondo tamén podedes contemplar, pois, a zona onde estamos pelexando para que se faga o futuro porto deportivo de Corcubión. Nesta pequena baía é o sitio máis recomendable polos técnicos, non?